Non deixa de sorprenderme, a pesar de que, bueno, empezamos a estar xa demasiado afeitos, non? Que un responsable do Goberno da Xunta de Galicia diga que o Goberno non tivo nada que ver na toma de decisións en canto ao momento de tomarse a decisión de solicitar o concurso, a declaración de concurso de acreedores por parte de Alimentos Lácteos. Porque a Xunta de Galicia era, por decirlo de alguna maneira, o accionista mayoritario de Alimentos Lácteos. Polo menos o era na proporción dos créditos que transfería a esta empresa. Non entendemos como se pode participar económicamente dunha empresa e non estar vixiante sobre o seu funcionamento. Como dicía ao principio, non é que o diga eu, a propia sentencia dice que esta empresa era insolvente dende o ano 2011. Pois ben, dende ese ano, dende o ano 2011, incluindo ese ano 2011, o goberno galego lle transferiu máis de 4,5 millóns de euros a unha empresa que era insolvente. Pero é máis, a empresa, antes de declararse finalmente ese concurso de acreedores, levaba máis de un ano paralizada, é dicir, absolutamente paralizada, xa non decimos en situación de insolvencia, sino en parálise absoluto. Durante ese tempo, os grupos da oposición lle pedíamos, lle exixíamos, lle demandábamos ao goberno que fixera algo para evitar a situación de quebra, que finalmente non se remediou. Pero, se ben non se evitou a situación de quebra, polo menos se podría estar vixiante, xa que se participaba económicamente no funcionamento da empresa e da súa xestión, de que se cumpliran, polo menos, as cláusulas do contrato entre Alimentos Lácteos e Leite Pascual, que posibilitarían que se recuperaran tan siquera eses 2,5 millóns de euros. Non se fixo, e nos o que queremos que se nos explique é por que non se fixo, por que se deixou pasar 3 meses dende esa data límite do 23 de febreiro de 2013 ata a declaración de concurso de acreedores, e por que a Xunta de Galicia o permitiu, perdéndose esos máis de 2,5 millóns de euros. É unha pregunta moi concreta. Vostede pode me decir, nos descoñecíamos a existencia desa cláusula do convenio, non o sabíamos, non nos enteramos e o lamentamos. Nos pode decir eso, pero que non nos pode decir é que non tiñan nada que ver con ese asunto. Eso non nos lo pode decir, porque non é verosímil e non é creíble. Por outro lado, ese afán por desvincularse institucionalmente e orgánicamente dos xerentes de Alimentos Lácteos é cando menos sospeitosa cando os máximos responsables de Alimentos Lácteos eran tenentes de alcalde do Partido Popular nos concellos de Touro e a Pastoriza, o señor Eugenio Montero e Arcadio López, curiosamente colocados, evidentemente, por intereses de partido do Partido Popular, que foron condenados pola justicia, pola súa neglixente, cando menos, por non decir delincuente, xestión de Alimentos Lácteos. Non? Polo tanto, o que nos queremos, o que se espera dun responsable, do máximo responsable do IGAPE, é que dé explicaciones. Que sucedeu? Que sucedeu? Vostede nos pode decir, pois mira, o que sucedeu é que nos non sabíamos que había unha cláusula que nos permitiría, que permitiría aos traballadores recuperar máis de 2,5 millóns de euros. E por eso non estuvemos vixiantes e pasaron o tempo necesario para que Leite Pascual non tivera que abonar esa cantidade, co perxuizo que teso conleva para os traballadores. Pero o que non nos pode decir é que non tiña nada que ver. Vostedes eran únicamente, se me permite a expresión, uns paganines, os que poñían a pasta e non miraban nada. Non me pode convencer de iso. Vaya rematando. Por lo tanto, pido, por favor, que se dé unha resposta e que esa resposta sexa o máis rigurosa posible. Fíxense, hasta tal punto, e xa remato, se me permite o presidente, é que a sentencia dice, así mismo, o leo en castelán porque é así como está, así mismo, dicho retraso ha suposto un perjuicio en cuanto a que en ese tiempo devino ineficaz por transcurso del plazo acordado la cláusula tercera pactada en el contrato de arrendamiento de la nave industrial. Pero di máis, o final, dice, si ven os demandados, alega que actuaron de boa fe porque intentaron aplicar medidas paliativas, esto podría excluir la actuación dolosa de los mismos, pero no enerva la presunción de culpa grave, tal y como prevé el artículo 165, a la vista de los hechos que muestran el resultado infructuoso de aquellas medidas. Mientras esto estaba aconteciendo, ¿qué é o que facía o goberno galego? ¿Qué é o que facía o IGAPE, aparte de poñer diñeiro? Gracias, señor Vázquez. Réplica para o goberno, para o auditor xeral, por espacio de 3 minutos e cerramos esta pregunta. Moitas gracias.
Pois, como xa dixen antes, o que se estivo a facer durante todos estes anos no que o proxecto de alimentos lácteos estivo vivo foi intentar darlle viabilidade, así o fixemos os prestamistas e os accionistas, capitalizando parte das súas débedas e nos pues, apostando por seguir apoiando a empresa porque entendíamos entre todos que tiña viabilidade. De feito, coas contas anuais do ano 2011-2012, a empresa...